Vamos ver, teño notas, teño un fabuloso exemplar de Momo, que me agasallei hai cousa dun ano, para falar da morte emocional na sociedade líquida. Partindo da idea do mito de Sísifo e como Camus o usou. Recomendo o libro O mito de Sísifo, de Camus, e recomendo moitísimo na adolescencia. Eu metino na casa como a nai e pareceme fabuloso para introducir a rapazada á filosofía no contexto actual, onde sabemos o que pasa ca saúde mental da menores na adolescencia e as cifras de suicidio. Que Camus parte deste mito de Sísifo. Sísifo empurra a pedra ao bico da montaña, cando chega a pedra cae, ten que baixar, coller a pedra, volver subir, así unha e outra vez, non? O absurdo da vida. E Camus fala no libro do suicidio como a única forma de sair dese absurdo da vida, non? A vía de escape, o absurdo da vida, sería o suicidio. Camus fala dun suicidio individual desde un punto de vista existencial, non? Desa morte violenta que é o suicidio. Eu elaborei o meu pensamento máis aló dentro desta sociedade líquida, desta sociedade do superficial, como a morte emocional, elevando a xa a algo colectivo, non? Que se fala agora da saúde mental como a un problema social. Aquela sería unha morte emocional que é activa, pero non sei se exactamente activa, pero sí que sería como deixarse morrer emocionalmente. Para mí este sería un pouco o que pasa na sociedade. Visibilizar a saúde mental, non sei que, teño aquí anotado. Fálase, por exemplo, da lexitimia, cando a persoa ten a imposibilidade de sentir. A lexitimia case como esa morte emocional a que eu me refiro. Fálase do burnout emocional, ¿sí? Que é tamén ese cansazo, esa fartura emocional na que xa non podo, non? É tamén moi relacionado co que eu quero dicir, non? Esa morte emocional. E despois fálase, que eu falo moito, do narcisismo cultural. Mais que, se non falásemos da morte emocional, falaríamos dunha agonía, e como na agonía, case dun xeito paliativo, se normalizan comportamentos narcisistas para sacar ese alento, de casi simular o humano ou tentar agarrarse a calquera cousa, e sí que precisa dos demais. Sí? E fálase moitísimo hoxe da dependencia afectiva. É que nesta sociedade líquida, nestes vínculos líquidos, hai moita máis dependencia que nun vínculo fondo, sí? Porque o vínculo líquido é moi inconsistente. Estás sempre no medo a perder ese vínculo. Estás sempre facendo para conservalo. E ese facer, moitas veces, ten que ver con narcisismo cultural, que é manipulas, sí? Nun intento de supervivencia emocional, usas esa manipulación, pero dependes. A persoa que manipula depende, efectivamente, daquilo que recibe. Mais ou menos, algo así, creo que se entende, daquela. Eu vino así, non? Camus falou deste mito que xa é así, non? O absurdo da vida.
que a veces é moi real. É dicir, a vida, ao final, é un pouco empurrar a pedra como din as vellas, cando non é unha cousa e outra, tes que volver a empurrar outra pedra, e así. Claro, eu diría que pa usalo, non? E adaptalo. O sistema obríganos a empurrar a pedra desde ese busca, se, ti podes, ti debes, esfórzate e valo conseguir. Sí? Sai aí e fai que suceda. E ti empurras esa pedra. O propio sistema envíanos sempre a mensaxe de non ser suficiente. Nada é suficiente, non? Así que nese non é suficiente, case desde un auto-boicot, eu empurro a pedra e ao chegar arriba, a pedra non é suficientemente grande, non é suficientemente boa, está erosionada da subida e xa non me gusta a pedra. É casi como que o boicoteo, máis aló de que o sistema me tire a pedra outra vez pola montaña abaixo, eu deixo xa aquela pedra, xa está. Agora, cheguei aquí, pero xa non me vale a pedra. Algo así. E porque é certo que nunca somos suficientemente xóvenes, nunca somos suficientemente productivas, non? Se podes, debes, nunca somos suficientemente bonitas, suficientemente, porque hai un culto ao corpo tamén moi consumista. Nunca temos suficiente, porque isto é capitalismo puro, porque nunca somos a consumidora insaciable que o sistema necesita. Nunca mercamos suficiente. E isto vai aos vínculos tamén. Nunca temos suficientes, nunca acumulamos suficientes experiencias. A idea de que temos infinitas posibilidades non nos deixa elixir. Igual hai algo mellor. Non é suficiente. Sí? E a veces non é suficiente porque é a nosa insatisfacción con todo, desde ese mandado social, que nos anima a empurrar unha pedra e despois nos di non era esta pedra, non era así. Bueno, algo así. Camus, recomendo moitísimo o libro, para persoas adultas tamén, pero desde logo para introducir a rapazada na filosofía, hoxe en día eu creo que é un libro que lles chega. El dixo, imagina a Sísifo feliz. Este foi Camus. Eu, que me poño xa case aí á altura de Camus, porque eu tamén podo pensar, eu digo, imagina a Sísifo emocionalmente vivo. Imagina a Sísifo sentindo. Imagínao celebrando que chegou arriba. Imagínao frustrado porque a pedra caeu. Aceptando iso, con carraxe, non? Sentindo a carraxe, sentindo a tristeza, pero sentindo. Imagina a Sísifo sentado no bico da montaña, asumindo que a pedra caiu. E que hai que volver, porque certamente a vida, en grande medida, é ese absurdo. Tomando folgos. Pois caiu a pedra, pois caiu a pedra. Podo chorar. Podo berrar, porque sinto carraxe. Pero sinto. Imagina a Sísifo emocionalmente vivo. Eu, un pouco esta idea da saúde mental como un problema social que parte dun sistema que nos fai todo isto, que nos convirte en Sísifo máis aló das cousas que xa son inherentes á vida, e que nos anima a non sentir
para que o fagamos unha e outra vez dunha forma incansable, sen queixarnos. E aí, o que dixo da lexitimia, do burnout emocional e esa fartura interior, non? Que leva as persoas á desgana. As persoas non queren sentir, pero no proceso de evitar sentir, non? Isto que dixo sociedade evasiva, que disto podía falar, porque eu falo diso un pouco desde o punto da teoría dos apegos, da que se fala moito hoxe, a mellor falo un día diso, máis aló do individual, pois tamén do colectivo. As persoas, ao non querer sentir, chegan ao punto de non saber sentir, ser incapaces. E aquí entra Momo, que no ano 2022 leo eu o libro, e hai un anaco do libro que me fai un clic, que é de onde nace esta miña cousa de mesturalo, despois chegou Camus á casa e mesturalo. En Momo hai para min, unha descripción perfecta de que é a morte emocional, que ademais, se a podemos ver en Momo, tampouco non estou dicindo algo que está pasando de 5 anos para aquí. O meu exemplar fabuloso de Momo, que me autoagasallei, que é absolutamente fabuloso, con ilustracións, é unha maravilla. E por aquí, vale? Hai un punto onde se describe a morte emocional. Di isto. Está en castellano. E vou non ler en castellano. Al principio, uno no nota gran cosa. Un día uno ya no tiene ganas de hacer nada. No le interesa nada, se aburre. Pero esa desgana no desaparece, sino que se queda y va aumentando poco a poco. Va empeorando de día en día, de semana en semana. Uno se siente cada vez más malhumorado, con un vacío más grande en su interior, cada vez más insatisfecho consigo mismo y con el mundo. Después, ese sentimiento va cediendo, y uno ya no siente nada en absoluto. Todo es indiferente y gris. El mundo te resulta extraño y no te importa ya nada. Ya no se siente ni ira ni entusiasmo. Uno ya no puede alegrarse por nada ni entristecerse por nada. Se olvida de reír y de llorar. En ese momento uno siente frío en su interior y ya no puede amar a nadie ni a nada. Cuando se llega a este punto, la enfermedad ya es incurable. Ya no hay retorno. Uno va vagando de un lado a otro con gesto vacío y gris y se vuelve exactamente igual que los hombres grises. Sí, en ese momento te conviertes en uno de ellos. Pois creo que describe moi ben e a min fíxome ese clic mental, non? Creo que describe moi ben iso que eu quero, que eu comecei, non, a analizar, incluso desde a vivencia propia, non? De etapas da miña vida nas que eu xa me deixei arrastrar por isto, e que ao mellor aparentemente era, pois, o mellor aparentemente era mellor que agora, pero dentro estaba todo ese vacío, ese frío, e tamén vendo persoas, non, de arredor de min, xusto no 22, que tamén comezo a reler a Fromm, leo a Bauman por primeira vez, este concepto da sociedade líquida, isto en concreto foi como, sí, elaborei todo este pensamento da sociedade, de persoas
que se deixan morrer emocionalmente, persoas que están agonizando, están vivas, mas non viven. E daquela, pois eu digo, imagina a Sísifo emocionalmente vivo e permítete vivir, permítete estar viva emocionalmente, permítete sentir, celebra a túa capacidade de sentir, sí? Non silencies iso, porque eres humana. Pensas e sintes. E iso é maravilloso. Ser humana, con todo o que implica, bo e malo. E celebra a túa vida. Celebra a túa pedra. E honra a túa existencia, ese camiño, non? Honra todas as veces que ti empurraches esa pedra. Algo así. É bonito. É necesario pensar nisto.